da Federación de ao parecer non quería funcionar, non quería arrancar o fin de semana. Vale, Celso, contanos un pouco como estás transcorrindo a mañá cas verificacións, como está todo isto aquí. Un pouco axitada porque tuvemos un problema que traspapelamos un dorsal e non nos aparecía e ao final levarei un rapaz por Enso, un rapaz da escudería e chegou agora con il. E despois o outro trastorno é o tema este de ter que subir os coches que non teñen coche de circuitos e monoplazas e cousas destas nos remolques. Claro, eso depende do tráfico, non sabíamos nada desto, ordenaron de facelo así, entón agora fais o parque algo pequeno. Pero bueno, habrá que ter en conta xa po ano, porque parece ser que agora non hai forma de leválos, a non ser no remolque non hai forma. Sí, vimos que está o parque cheo de remolques e de camións. Sí, estes anos non había problema, non puñan pegar ningún, se ibas en caravana o tráfico de diante e nos detrás, pero bueno, este ano os que van no remolque trataremos de sacalos media hora antes, porque xa cando suba o resto da caravana están colocados en o resto da unión. É que todo vai en orden. Eu creo que sí, que non vai haber moito problema. Vale, pois vamos. Deixamos tanto entonces libres para que sigas cos teus labores, que todo salga ben e vémonos mañán ao fin da proba. De acordo. Veña, graciñas. Graciñas. Pois nada, Celso que marcha. Vamos a ver se buscamos algún piloto que este por aquí no parque cerrado, porque moitos están entrenando, outros tantos pois estarán con labores na asistencia, preparando todo. E non temos a moita xente por aquí. Tiñamos varias entrevistas por aí organizadas, pero o que pasa sempre, ao final pois o tempo botase encima e os pilotos pois teñen que ir
teñen que ir a preparar asistencias, preparar todo. Temos un invitado. Olá. Joao, que tal? Tudo bem? Segunda participación aquí en Vilar de Barrio, non? Não, esta é a terceira. É a terceira vez. Já aqui desde a primeira edição, é a terceira esta. E vamos ver o que vai dar. Como se presenta o fin de semana? Cal é a mente? Baixar os tempos dos anos anteriores? Como encontraste o trazado este ano? Sim, como eu já fago há algum tempo, desde o primeiro ano, já conheço um pouquinho bem o traçado. Mas o meu objetivo é, devido à concorrência como está muito forte na minha classe este ano, esta prova está muito forte, o meu objetivo aqui será baixar o tempo do ano passado. Já há um tempo bom ano passado, este ano melhorei o coche um pouquinho, não me está gostando tanto assim o coche, mas vou ver se valeu a pena o que fiz nele e boa. O teu objetivo entonces é luchar contigo mesmo, non? Sim, é contra mim mesmo baixar o tempo, porque a concorrência está muito forte. Nesta prova há muito bons coches e muito bons pilotos. Sí, vimos que a participación en número non é alta, pero eu penso que en calidade ten moi bons carros. Sim, tem muito boa qualidade. Já desde o ano passado que vim, o primeiro ano que vim aqui, este ano é o ano que tem melhores coches, e mais coches e melhores coches. Pois nada, que todo che vaya ben, que transcurra o fin de semana sin ningún percance e podamos falar outra vez no día de mañán, ao fin da carreira. Sim, o que interessa é que corra bem, que amanhã podamos falar e que esteja tudo direitinho, o coche direito e eu também. Pues moitas gracias por sempre atendernos e por estar diante das nosas cámaras. Gracias a vos por o excelente trabalho que fazeis. Gracias. Pues vamos a ver se damos atraído hasta a cámara, porque temos un piloto que debuta aquí. Vamos a ver se non me equivoco no nome. Ricardo Ligero Valladeros, que vais a ir con unha unidade que xa tiñamos visto na montaña, pero que recientemente a comprou el e a vai estrenar. Entonces, vamos a ver se o encontramos. Tiñamos visto con el que faláramos no día de onte para entrevistalo. Vamos a ver. Antes do piloto que vos mencionaba, teño que ir por nombre, que este home tamén comenzou este ano correndo, non? Fixo un ano pasado, Pero, chantada, para probar o coche. Algo esporádico. É tabuada, as dúas da casa. Con quen temos o placer de conocer? Porque eu ainda non estou, eu casi coñezo máis a xente de atrás, a xente de anos anteriores. Esta xente toda nova que está chegando agora, pois a moitos ainda vos teño que ir por cara, teño por nombre, teño que por todo. Sí. Eu son Fernando Varela e corro con Carcross, con Semog. E bueno, e andamos. Como chegaste ao mundo este da montaña, o Carcross? Como foi eso? Eu levo desde ali da zona de Taboada, toda a vida pois vendo a subida, e sobre todo, a Taboada xa iba uns anos que non se facía, pero chantada, pois se leva moito tempo, é que siga, as dúas. Pois ano tras ano, e ao final o ano pasado decidime, carallo. Decidiche coller xa botarte á montaña. Na tua mente que está a montaña, que te gusta máis montaña ou tema de rallies, ou un rally sprint ou rally mix? De momento, co Carcross facer montaña, ando aí a voltas con outro coche a preparar para salir a ver nalgún rally, a probar a ver como é un pouquiño a experiencia do rally, a ver o que se dá feito. Tes pensado este ano facer a montaña toda ou faremos a ver un pouquiño as que se poidan, é dicir, a idea é facer kilómetros no coche, é dicir, un coche desmontouse o ano pasado inteiro e non se entende de nada, e ir pouquiño a pouco axustando, e vendo un pouquiño, a ver como vai simplemente facer de kilómetros e ir pouquiño a pouco aprendendo. Que tal fixemos Taboada? Agora é o verano que sales aquí, non? Sí, que o ano pasado comentamos que fixéchete chantada e Taboada as dúas da casa a probar o coche, sin única exclusivamente. Que che parece o trazado da subida? Ben, é moi rápido, ten moitas curvas e despois que hai moitas curvas que se parecen, pero con apoios distintos, entonces a idea é tela moi clara. Como te equivoques de curva e non sepas onde estás, e vayas rápido, liáchala. Pero é chula, é bonita.
pode haber momentos en que te equivoques de curva. Non son todas, hai un par delas... Hai zonas moi parecidas, entonces se non te, e os apoios son distintos, entonces se non tes claro que curva é, e aparte que vas moi rápido, é dicir, nós eu no meu cacharro de cuarta en moi poucos sitios baixaremos, é cuarta, quinta, sexta, e entonces vas moi rápido, se te equivocas un pouquiño ou entraches nunha curva e pensaches que era outra, vais aberta, vas cerrada, tes un problema. Tes un problema grave, sobre todo a zona de meta, e hai dúas curvas... A zona de meta son dúas curvas de sexta a fondo de pensalo, é dicir, de botarlle valor e pensalo, porque vas moi rápido. Bueno, o objetivo do fin de semana? Terminar, seguir facendo kilómetros, terminar e o de sempre, divertirse. Pasalo ben dentro do coche e empezarse a sentir cada día un pouquiño máis cómodo aí dentro, porque vas totalmente enxaulado, é unha sensación de tal, aparte o meu coche é moi baixiño, has pegado ao teito, se vas. Entón a idea é esa, sentirte cómodo dentro do coche, disfrutalo, pasalo ben e seguir ben dixeche, disfrutando deste tema, e chegar ao final, punto. Chegar ao final, coche inteiro, disfrutalo que a xente que te acompaña. Ese é correcto e darlle as gracias aos patrocinadores tamén por apoiarte. Correcto, un pouquiño para poder salir na seguinte. A idea é saber se conseguimos ir á excusa e seguir xa acabando dúas, non hai dúas sin tres, non? Pois mirar de salir na terceira do gallego e, bueno, pouquiño a pouco. Pois moitas gracias por atender as nosas cámaras, por entrevistar, que hoxe cambiei eu de lugar, eu normalmente sempre estou detrás da cámara, bueno, pois hoxe por carga laboral, vamos a decir así, pois Pablo non nos acompaña hoxe, mañá xa teremos a Pablo, xa teremos o presentador oficial, eu agora estou aquí cubrindo un pouco o tema, facendo o mellor que podo, que eu casi mellor estou detrás da cámara, que se me... cada cousa, cada un é po aquí. Bueno, vamos afando aquí como podemos. Hai que facer de todo. Nada, eso, gracias por acompañarnos e nada, vémonos mañá, mañá xa estará Pablo entrevistando. Un platillo habrá que empezar a gastar gasolina e... Sí, nós vamos a facer aquí unha pequena previa con un par de pilotos máis e tamén nos temos que desplazar, que temos que montar tamén todo para poder retransmitir o que son as mangas da carreira. Moitas gracias tamén polo vosso labor un pouquiño, que a verdade é que sobre todo a xente que está na asistencia e demais, que nos poda ver un pouco, pois, oye, pois dalle tamén un pouco, que ao final son os que traballan e non moi a carreira. Pois o dito, moitas gracias por atender. Gracias. Temos aquí tamén agora, vamos a pasar á xente da regularidade, vamos a pasar con Sito, que en Taboada non saía, vamos a preguntar como vai ser a temporada del este ano. Ven aquí, que parece que ven un pouco coxeando. Sí. Sito, buenos días. Buenos días, compañeiro. Que pasou antes de nada? Que pasou aí nesa perna? Eso non está para acelerar? Cuál Sí, é o de acelerar e frenar, pero bueno. Como está eso? Está en fase de recuperación e a ver que pasa. Bueno, contanos, non saíste en Taboada, vamos seguir a temporada a partir de hoxe, non vamos facer a temporada completa. Como vai ser os plans teus deste 2024? La cabeza no para, no tenía que estar corriendo, pero bueno. La primera fallamos porque hace justo ahora 3 meses me operaron de rotura de tendón de Aquiles, entonces ni forzando podía estar aquí. Entonces hoy sí que ya estamos mejor, estamos algo recuperados, una pequeña cojera, pero bueno. Non vai influir no apretar o acelerador? Un poco puede que sí, intentaremos que no, pero sabemos que no es lo mismo. Hoy no hay mucho problema porque sobra un poco de tiempo, está el tiempo seco, pero 15 días la excusa lo veo complicado así. ¿Vas a seguir el campeonato? Sí, en principio sí, vamos a seguir el campeonato, tenemos ya el descarte, ya lo tuvimos que coger, entonces ahora intentar ir todas, único que hagamos fiascos y abandonaremos antes, pero la intención es conseguir o segundo campeonato. ¿Segundo? Sí, o segundo para ti, sí, ¿no? Sería el segundo, pero este año está muy complicado. Está Abreu, que es un profesor, como quien dice, para nosotros, entonces creo que va a estar muy igualada. Y justo hoy somos solo 4 coches, pero están todos en un nivel muy alto, entonces se viene a ganar, pero objetivo mínimo entrar en el podio, pero bueno, si sois cuarto e último, pues coger puntos. Muy importante tamén que haixa unha boa rivalidade. Rivalidade e buen ambiente. Para decir, bueno, gañei, pero gañei traballando. Y con los mejores, o sea que es lo mejor. Pues seguimos con Civic. Seguimos con el Civic y queremos montar algo para rallies, pero está el tiempo justo de todo, la temporada ya está muy avanzada como quien dice, pero bueno, no lo descartemos, a ver. No tema de rallies,
a mente está pensando en salir nalgunha copa ou saldrías por libre? Sería agrupación 6, objetivo. Objetivo ganar a agrupación 6. De momento no hay casi pilotos, justo para Pontevedra ya empieza a haber, y entonces es la única opción que tenemos. Entonces no tendríamos que buscar coche y barrenar. ¿Qué o que tes en mente? No, no se dice, eso no se puede decir, no. Temos que esperar a presentación. Bueno, a la carrera que sea. Pois nada, que vaya todo ben hoxe, que Sí. transcurra todo dentro da normalidade. Con calma, mucha calma. E vémonos o mañán na meta. Es lo más importante, tenemos que llegar como sea otra vez. El año pasado nos hicimos campeones justo en esta subida y este año por lo menos acabar. Poisito, moitas gracias por Gracias a atendernos. vosotros. E agora xa para asistencia preparando todo. Sí, sí. Pois No hay mucho que preparar, pero bueno, eso es decir que es una maravilla. Pois moita sorte. Gracias. Gracias. Pois aquí tiñamos as palabras de Sito que nos comentaba, bueno, un pouco a súa temporada, porque claro, en Taboada saliu, aquí xa arranca a temporada. Vamos a falar con Senín, que o temos por aquí, xa que en Taboada o coche parece que non nos respetaba. Despois de Taboada vimos polas redes sociales que te marchache a Francia xa directamente ao preparador. Contanos, como está o coche actualmente? Bueno, probámoslo en Francia e en principio ten boa pinta e parece que non dou ningún problema, pero bueno, xa sabemos que as carreiras a veces son complicadas e ao chegar aquí pois pode fallar, como pode fallar o de calquera, non? A pregunta do millón. Temos pensado baixar ese 1.57? Bueno, veremos como está o trazado e como funciona o coche, non? Se nos encontramos ben e o coche funciona é posible baixalo, evidentemente, pero bueno, o importante será que o coche funcione e intentar ganar a carreira se se pode, e se non quedar o máis arriba posible, e iremos vendo como pasa o fin de semana. Te atreverías a describirnos así, mirando visualmente, pensando en describirnos como sería a subida ou sería revelar moitos secretos? Como sería, en que sentido? No tema de tú ahora, como se fora ao circuito, tú agora dicirme, eu arranco desde salida, como farías a subida toda, con marchas e con todo? Home, evidentemente, claro que me sei de memoria por marchas e... No, é que a montaña o a sabes de memoria, por moito que me digan a mí, Claro. o a sabes de memoria ou andando cos coches que andades é imposible correr. Sí, a ver, sabémola, eu creo que todos os que estamos arriba sabémola por marchas, incluso por grados de volante e por todo, pero bueno, voumo reservar para min. Si queres, diucho un secreto. No, pero pareceme, o sea, é respetable, era para darlle así un pouco máis de emoción Bueno, a O directo. digo mucho entrar un cachiño, así, non? mira, para facer un 57, como sería? Bueno, para facer un 57, nada, tes que arrancar, chegas á primeira curva sobre 240, pasas en quinta, e despois pues, meter sexta e xa chegas a todo o que deu ao coche á primeira frenada que hai de esquerda ao pasalo ao pueblo, esas dúas curvas pasanse en quinta, e nada, despois ven unha zona complicada que, bueno, entre guardarraíles, unha frenada delicada que bota un pouco extraño, con unha curva de dereitas, unha de esquerda que tens que traer para dentro, unha dereita que se pasa a fondo, despois ven unha frenada moi fuerte, e bueno, xa estaríamos casi na mitad da subida, non? O rasante que hai cerca de meta, como abordas ese rasante? A fondo, non podes dudar nada, ali pasamos ao que dá o coche bueno, ali o coche vai generando moitísima carga aerodinámica, entonces non hai ningún problema que se descoloque, nin voe un pouquiño, ni nada. A verdade é que, bueno, que eu creo que salta un pouquiño, que disto vai salir varias veces e o coche voa un pouquiño, pero non é como no rasante da estrada, nin moi menos. Non chega, digamos, bueno, o ano que estuve eu tamén cuadrou que estaba chovendo, non chega a despegar, pero bueno, ali chegadas moi fortes. Sí, ali, a ver, sobre todo, bueno, os que levamos motor turbo e todos, pois ali o coche vai a chegar moi fuerte, incluso os Porsches e os coches que teñen potencia ali pasan a máis de 200 e bueno, é unha zona delicada, pero bueno, é unha zona bonita tamén. As últimas dúas curvas de esquerdas pois son moi rápidas e hai que botarse un pouco e bueno, ben. Hai que decir que o teu coche, canto máis rápido vai, mellor traballa. Evidentemente, canto máis rápido vai, mellor gira, mellor frena incluso e
e todo, non? É un coche de altas velocidades, non é un coche para estar en subidas traballando, subidas lentas, non? Por chamarlle así, ter que ir a primeira, segunda, terceira, cuarta, traballar aí nese rango, non é un coche que quere traballar sempre cuarta, quinta, sexta, é un coche de altas velocidades. Facía a pregunta para a xente como a min, que sabemos, pero a veces pensamos que unha carretera algo virada ou que as altas velocidades non favorece, pero de cara ao modelo, por exemplo, do teu coche, a alta velocidade é o mellor que vai, non? Sí, bueno, o mellor... Pero a cargas aerodinámicas, sí, eso todo. Sí, hai moitos coches, non? Ahora mesmo hai moitos constructores, como en Francia están os Revolt, o Selan en Italia e tal. Son coches moi similares todos, non? Son coches xa de moi altas prestacións, que generan moitísima carga aerodinámica e son coches que funcionan sobre todo a alta velocidade, non? Si te posa con un coche destos a querer traballar con el en horquillas e tal, xa un coche que ten 5 metros de largo por 2 e pico de ancho, é un coche que non gira, non? É un coche que é enviable traballar con el en subidas así ou en carreteras así, non? Vale, eso é o que me quería referir eu, para entender un pouco máis a dinámica desos coches. Sí, claro, despois a xente ve os tempos e os tempos non son comparables dunhas subidas a outras, non? Dependendo do coche, toda a movida, evidentemente un campeonato é moi largo, hai moitos tipos de subidas, non? Mais favorables, menos favorables, unha vez estás máis lexos, outra vez estás máis cerca, unha vez vas a ganar, outra vez non vas a ganar, pero bueno, o coche tamén che condiciona o trazado de cada carreira e unha vez vai mellor nele, outra vez vai peor, incluso pois o piloto non está igual un día como outro, un día estás mellor, outro día non estás mellor, pode estar mal, entonces, bueno, as cousas van cambiando, non sempre é estar aí e ganar, porque non, eso non é inviable. Claramente, cada día, como comentas tú, cada día pois temos, a mellor te levantas e non estás todo perfecto que tiñas que estar para correr. Como ves este ano a subida? Temperatura do asfalto creo que vai ser boa, ou vamos ter un día soleado moi bo, vai estar para correr hoxe de verdad? Sí, eu creo que sí, que, bueno, esta carreira é unha carreira moi boa, non? Si tuvera doble guardarraíl sería unha carreira do Campeonato de Europa sin lugar a dudas, por trazado e por entorno e todo. É unha carreira que a min gústame e, bueno, a temperatura seguramente que vai a estar ben para correr. Hai unha fontiña de agua que cruza ali arriba nunha zona bastante delicada, que é unha curva bastante complicada, pero bueno, non se vai a secar porque está botando agua, pero bueno, é o que hai, é para todos, non? Pero bueno, despois o que é trazado e todo eso é espectacular, vamos. Vale, pois queda todo dito. Ahora só queda mirar os tempos, mañán vernos en meta e a ver como foi o fin de semana. Sí. No principio debería de ir todo baixo normal, non? Sí, bueno, a ver, vamos a ver como vamos indo e nada, o importante é disfrutar da carreira e, bueno, intentar conseguir o mellor resultado posible e nada, non levar un golpe e lunes hai que traballar. Moi ben, Jacobo, pois gracias por atendernos sempre, por estar disponible sempre para nós, para as cámaras da Federación Galega e charlar sempre un pouco con nós, que, oye, ao final estamos aquí para eso, para darvos un pouco de visión e para pasar o rato. Moi ben, pues nada. Vamos a seguir, que tamén logo temos que ir a traballar, temos que ir a montar. Pasamos agora con Ricardo, o piloto que vos comentaba antes, que se estrena na montaña. Que tal, bons días? Buenos días, Ricardo. Buenos días. Non me equivoco, non? Sí, vamos a empezar a funcionar. Comentaba antes que adquiricha a unidade que era o León Supercopa, co que corría Benito. Sí. Contanos un pouco, como chegaste ao mundo da competición? Pois nada, pois meu grupo de amigos, pois empezamos indo no circuito, baixamos moito a Braga, e, bueno, empezamos fomos cambiando de coches, entre uns e outros, e, bueno, cando nos demos conta, pois acabamos con un coche, cada un coche xa un pouco serio. Entonces, bueno, pois foi un pouco así todo. O sea, compraste o coche, digamos, para circuitos, que a idea de xa dar o salto. Sí, dar o salto a montaña. Empezar a rodar un pouco con él, a adaptarme a él, porque un coche, bueno, que hay que adaptarse a él. Un coche tampouco é fácil, pero a vez ten as súas complicacións. Bueno, un pouco adaptándose, que a unidade esa, e bueno, vamos a ver que tal vai a cousa este ano. Carreira de montaña, digamos que a primeira, non? Sí, esta primeira, bueno, corrín ano pasado, fixen unha carreira en Portugal, para probalo e tal, e, bueno, bastante ben. Bueno.
te sentiste cómodo con él en la montaña? Sí, a ver, lógicamente é o circuito que a montaña. Aquí tes as cunetas moi cercas, como se ver. Pero bueno, espero que hoxe xa empezamos a coller un poquinho máis de ritmo, xa tamén teño máis kilómetros nel, que iso é importante. Que che parece o trazado da subida? Moi chulo, moi bonito, moi técnico, rápido, circuitero, se pode decir. Bueno, penso que para o meu coche bastante bo. Crees que te vas a sentir cómodo nel, non? Sí, penso que sí, a ver, hai que probar, arrancar con cabeza e indo un poquinho máis, e ir vendo como se comporta o coche. Pero bueno, a ver, a primeira vamos ir con calma, queda moita temporada aínda, quero fazer algunha máis. A intención é seguir o campeonato inteiro ou... Sí, a ver, máis vamos todos xuntos, cando nos juntamos os compañeros, pues bueno, vamos, decidimos ir a unha ou outra. E solemos ir. Gustaríame tamén ir a Chantada, que é campeonato de España e tal, con unha prova moi bonita. Gustaríame correr este ano tamén. Despois de Chantada, seguirás o campeonato gallego ou... Sí, igual descartamos algunha polo medio, porque, bueno, ao final todo non se pode ir e ao final, sabes que isto come moito carne. Sí. Entón temos que ir, bueno, pouquiño a pouco, vendo tamén que carreira nos se adaptan ao coche que teño tamén, e, bueno, ir pouco a pouco, sin máis. Pues solo me queda desexarte sorte, que fagas cuantas máis mellor, porque podremos disfrutar do coche, disfrutar do pilotaxe. Aquí, que todo transcurra baixo a normalidade e que mañán, alrededor do mediodía, podamos volver a entrevistarte. Sí, pois encantado. Moitas gracias. O mesmo digo, un placer. Hasta logo. Chao. Pues nada, chicos, vamos a cerrar o directo. Espera, que vamos a... Marcelino, vente. Vamos a meter a Marcelino, que piloto vamos a decir, casi veciño da miña zona. Marcelino, buenos días. Que tal? Marcelino, que xa o ano pasado non correste nada, non? No, primeira edición, o ano pasado non fixemos nada. Contanos, como ves a Paele a primeira edición da subida a Vilar de Barrio? Xa o ano pasado non correu, nin o anterior? No, eu corrín o anterior. O anterior, o primeiro. Sí, o primeira edición corrín. Error meu. Tú, o ano pasado descansaste, efectivamente. Descansaste o que foi a temporada completa. Completa. O sea que este ano arrancamos aquí. Aquí. Vale. Vamos a seguir o campeonato ou algo esporádico? O campeonato inteiro vai a ser algo complicado. A intención é, vimos aquí casi montando o coche desde cero, a caixa e tema de electrónica. Vamos a salir en excusas, aquí todo sale ben, que eu penso que sí, veño con ilusión e con ganas. Logo, a seguinte creo que Ponte Nova, a cual non podo ir, sí que teño ganas de ir a Taboadela, a Ponte Caldelas, depende de como vaya o tema, pois igual me gustaría facer Chantada, pero co tema que hai este ano cos permisos eses de aumento de licencia e tal, pois non sei exacto ainda como vai pasar. Bueno, e como ves o trazado este ano da subida? Trazado espectacular. A verdad que está, se o día se aguanta así, está para correr moito, dá para frenar tarde, único que tal, pero bueno, polo que me levan dito, eu levo preguntado o tema da Diputación, arriba nas dúas curvas de meta, un doble guardarraíl, xa sería lo más, o definitivo, pero o trazado en sí, para min moi ben, me gusta. Hai evolución no coche referente á primeira edición? O tema de caixa, seguimos ca relación do GTI porque creemos que é considerable a caixa, seguimos ca relación do GTI, que é o noso modelo, o que fixemos foi meter un grupo máis corto, porque o que tiñamos antes, a verdad que non apenas habían subidas que era capaz de meter cuarta. Entonces facíase moi largo e o coche, oye, non é gran cousa, pero penso que ten potencial agora, con un grupiño máis corto, vai a dar unha alegría, penso eu. Pois nada, que teñan moita sorte. Moitas gracias.
vamos xa tamén seguir traballando, pero bueno, agora temos que desplazarnos, tú xa terás que retirar coche, subir para asistencia, montar todo. Asistencia e listo. Pois que teñas moita sorte. Mañán, ao fin da carreira, alrededor do mediodía, entrevistaremos Espero tamén. volver a verte. Pois o dito Marcelino. Iso será boa señal. O dito Marcelino, moita sorte, vémonos mañá. Gracias. Gracias. Pois nada, chicos, o dito, nós vamos a cerrar xa o directo, vamos cara ao trazado xa, porque temos que montar cámaras en trazado para realizar xa o primeiro directo que está para as 2:30, esperemos que vaya todo en orden e que poidamos ás 2:30 pois xa mandar a primeira manga de adestramentos. Emplazo vos a eso, ás 2:30, que estedes todos conectados outra vez con nós a través do canal da Federación Galega. Darvos as gracias a todos os que estuvestes agora aquí vendo a miña labor como entrevistador, que normalmente non é a miña labor é detrás da cámara, hoxe tocou mediante da cámara, bueno, temos que ir adaptándonos un pouco a todo. O dito, ás 2:30 arrancamos a primeira manga de adestramentos se non hai ningún, digamos, retraso no horario da subida. Así que o dito, grazas a todos por estar aí e vémonos a partir das 2:30 da tarde. Un saúdo a todos.